Proxecto Brazolinda, creadores de xogos de mesa en galego. Titorial do xogo de mesa Aracatanga. A natureza amosaba todos os seus encantos. O día, chuvioso e cálido, era o que cabía esperar nunha excursión pola selva. Todo parecía perfecto. As 4 persoas que formaban o grupo tiñan coñecementos de supervivencia e estaban preparadas para chegarse ao lendario volcán Aracatanga. De repente, un tremor invadiu a selva. O vello Aracatanga espertaba do seu milenario sono. Aquel xa non era un lugar seguro. Facíase necesario fuxir antes de que o volcán lles impedise sair da illa. Pero levaba moitas horas camiñando e desandar o camiño andado xa non era posible. Había moitas saídas, pero só unha delas correcta. Camiñar cara as montañas podía significar días e días subindo e baixando. Escapar polo mar era igualmente perigoso porque non sabían onde os levarían as correntes nin se habería outras illas preto. Internarse na mesta selva tampouco garantía dar saído a tempo. E a única saída era o río, pois seguramente ao longo do seu percorrido poderían atopar algún asentamento con persoas que os puidesen axudar. Cumpría, polo tanto, construir un barco para navegar por el. Mais todo experto en supervivencia sabe que o principal é comezar por buscar abrigo e alimento. O abrigo, o lume, dá calor e permite cociñar e ferver a auga para non enfermar, e o alimento dá forzas necesarias para poder comezar a construir ese barco. Lograrán saír a tempo da illa do Aracatanga? Este xogo, Aracatanga, consiste en ir buscando recursos pola selva adiante para sobrevivir e ao mesmo tempo preparalo todo para escapar do volcán que vai entrar en erupción. Cada persoa recibirá unha misión diferente e a suma de todas elas fará posible salvarse. Para obter os recursos, haberá que facer operacións cos valores que saian nos dados e así lograr os números correspondentes de cada un deles. Estes números irán variando dunhas partidas a outras. Na montaxe inicial, compre primeiro determinar o nivel de xogo que se vai empregar e que será o mesmo para todos durante toda a partida. No nivel básico, o máis sinxelo, pensado para quen está aprendendo a sumar e restar, igual con 5 ou 6 aniños, dependendo de cada quen, empréganse 2 dados e os números verdes, por facilitar a montaxe, xa que van do 0 ao 12, pero hai números do 0 ao 12 noutras cores que tamén nos serven. No nivel intermedio, empréganse 3 dados e os números verdes e amarelos, que van do 0 ao 18, que é o número máis alto que pode lograrse sumando estes dados, porque nestes 2 niveis só se fan sumas e restas. Finalmente, se se sabe multiplicar e dividir, empréganse 3 dados e tamén os números violetas. Detrás do número violeta sempre hai un verde ou un amarelo e, polo tanto, un número máis baixo. E isto é importante para unha cela que explicaremos máis tarde. Logo, colócanse os peóns na cela central das persoas que van xogar e o volcán na cela que corresponda segundo o número de xogadores que haxa. Nas instruccións veredes as diferentes opcións. O volcán avanza se sai o mesmo número en todos os dados, pero podes darlle máis emoción facendo que estea máis lonxe ou máis cerca do final ou mesmo facendo que abonde con que se repitan só 2 dados. E finalmente, na montaxe inicial, colocamos as peciñas correspondentes de cada recurso na tarxeta de misións, estas deste lado e estas primeiras deste outro. E agora vamos explicar con detalle a tarxeta de misións. Todas as tarxetas de misión teñen 2 partes. A primeira, que é a fase de supervivencia, común a todas elas, nas que temos que conseguir algo de lume e alimento para coller forzas, e a fase de preparación da viaxe na que cada quen terá que conseguir uns recursos diferentes. Esta persoa ten a misión de conseguir recursos para construir un barco, co que collerá madeira, follas, cunchas, lianas e unha froita para o camiño. Ao inicio da partida colócanse estas 4 pezas deste lado e as outras do outro. Ao principio hai que conseguir cando menos unha madeira e unha folla para poder facer algo de lume, e logo xa poderemos conseguir os peixes, a auga e completar isto. Cando temos a madeira e as follas, temos lume, e cando temos os peixes e a auga, conseguimos o alimento. Ademais, está esta peciña que é a da froita. Comeza sempre na froita mordida. Comezamos sempre con 3 froitas. As froitas teñen unha función especial no xogo moi importante. Por unha banda, serven para intercambiar. Se eu preciso urxentemente un recurso e outra persoa pode darmo, podemos intercambialos. Xuntámonos na cela central. Imaginemos que eu preciso ter unha folla. Antes de nada, hai que pasar estas pezas por aquí, unha vez que se finaliza a fase inicial.
Se eu preciso unha folla, esa persoa pode ma dar, ou ben porque lle sobra, ou ben porque a pode conseguir facendo operacións. Eu sumo e esa persoa restaría da súa tarxeta. E eu agradezolle que viñese onde a min a darme iso, dándolle unha froita, que sumará na súa tarxeta e eu restarei na miña. Pero as froitas tamén serven para outra cousa. Se tiramos os dados e queremos conseguir un número que non logramos facendo operacións, por exemplo, imaginemos que eu quero un 6 e non sei como facer operando. Podo desfacerme dun dos dados comendo unha froita. Retiro o dado e resto a froita na miña tarxeta. E se quixese un 1, retiraría outro dado e comería outra froita. Agora imos ver algunhas celas especiais que hai no tabuleiro. Ademais das celas nas que poñemos os números ao inicio da partida, as dos recursos e a do barco, hai outras celas que quedan en baleiras, as que están en branco, as que teñen un símbolo ou a cela central. A todas elas accedemos como se fosen celas en branco. Para poder poñernos nunha destas celas precisamos lograr operando os números que están antes ou despois dos que os rodean. Por exemplo, se queremos vir aquí, precisamos un 9, un 11, un 22 ou un 24. Se o conseguimos, poñemos aquí a nosa peza e na seguinte quenda, sen necesidade de facer operacións, poderemos elixir entre ir para o peixe ou para o barco. Pero teremos que tirar os dados por ver se o volcán se move. Non recomendamos abusar moito disto porque se perden dúas quendas, pero ás veces pode ser necesario. Por outra banda, as celas que teñen frechas, paralelas ou en círculo, tamén teñen unha función especial. Se as flechas son paralelas, podemos cambiar dos números de posición. Colocámonos aquí conseguindo os números antes ou despois destes de aquí e eleximos que valores queremos cambiar. Por exemplo, podemos quitar ao barco este número que é moi alto e poñer este outro que é un pouquiño máis baixo. Isto só pode facerse unha vez por quenda. E na cela central podemos elixir calquera dos dous símbolos. O que está en círculo significa que podemos darlle a volta a unha peza, a un número. Isto só pode facerse no nivel avanzado. Debaixo do en violeta sempre hai un valor máis baixo, verde ou amarelo. Damos a volta e poñemos este peixe máis accesible. E unha vez que todas as persoas completan a súa misión, con que unha caia no barco xa se salvan todas. E se alguén remata e os demais non, empregará as súas quendas para botar unha man. E así é como se xoga o Arakatanga, un xogo de matemáticas e de volcáns.